¿Qué pasaría si este problema das gárgolas chegara ao mismísimo presidente da Xunta? Vamos a ver no siguiente sketch con Eva Iglesias. Hola, bos días. Que tal? Bos días, que tal? Son vostedes Construcións Viudas de Marcelo e Fillos, verdade? Sí, señora. Vale, foron vostedes os encargados de facer as reformas do Hostal dos Reis Católicos, isto é correcto? Sí, señora. Vale, agora mesmo o presidente está reunido, pero en canto remate virá a falar con vostedes persoalmente, vale? Sí, señora. Donde está o encargado? Encargándose. Encargándose de qué? De aparcar. Cuando me vaya que no me llores, perdido no quiero flores, caminaba mi novia Aquí o despacho do presidente da Sí, Xunta. séntese, por favor. Que nunca vin a Xunta, non? Como é? Que hai que facer? Que é a primeira vez que veño á Xunta, non sei como hai que... Facelo tonto é sentarse. Aquí. Séntese. Moi ben. Quero un café ou algo, non? Non hai onde meter un coche tampouco, é para aparcar. Dixen eu, metao aí, que é o aparcamiento dos que traballan na Xunta. Dixen eu, está na Valeiro, pois había coches. Pero claro, non me extraña. Aquí a Xunta ven todo o mundo a pedir Estamos axuda. todos xa. Sin embargo, la pequeña y la mediana empresa estamos jodidos. Estamos todos. Obreros como a nós, como a José Luis, estamos jodidos. Non están aquí por iso, ¿No? Hello? Que pasou? Que Non pasou? sei. O presidente que quere falar con nós. Presidente, O presidente. no por qué? Polo tema do Hostal dos Reis Católicos. Polo tema do hostal. Do Hostal dos Reis Católicos, sí. Justo hoy o traballo que fixemos, non? Normal, que lle gustar, claro. Verdad? Sí. Quedou moi ben, quedou espectacular, Non queremos tampouco unha medalla ni nada, Nos traballamos de corazón pa noso verdadeiro premio. Sí ou non? O noso verdadeiro premio é traballar. Terás É clara. tomar unhas cañas cando acabemos de traballar. Ese é o noso verdadeiro premio. Tes un cuento, tú. Nós non queremos premios como a Carlos Núñez ou Budiño. Nós... Que? Señor presidente. Dígame. Dígame, señor presidente. Vale, pues nada. Sí, señor, xa están aquí os idiotas. Gracias. Onde están os idiotas? Son ustedes. Se nos vai insultar, marchamos, Quero dicir, nós merecemos un mínimo de respeto. Xa lle digo, non queremos nada por a maravilla que fixemos nas gárgolas, pero que se nos respete e non queremos nada. Home, se nos pode adjudicar unha obra, Eu solo que non quero seña que unha me obra moi digan. grande, eu que sei, un puente entre Ferrol e Madrid, algo que seña así, que non teña moito gasto. Ustedes son os autores desta chambonada. Esa foi grita.
Quedou chulo, Sí, sí. É cobre, eso aguanta, non fomos ao barato, E vamoslle meter PVC, pero queda mellor así en cobre, Verdad? En serio, parecelles normal ese tubo aí? Eso era para desahogar, e para desahogar hai que meter... Vale. Usted por onde desagua. No. Eso é para desahogar, había que meter para que non se moñen os peregrinos, ao estar, había que meter un retrancreo, eso non lle fan nin os de Galicia Bonita, non lle fan eso, Dixenche que había que poñer o tubo máis largo. Vostedes non son conscientes do que está pasando, verdad? Non son conscientes. Vostedes saben que esas gárgolas son do século XV. As gárgolas. Eu creo que fixemos milagros traballando ca xente que traballaba. No, vexo que sí. Eso son gárgaras. As que están aí son as que leva Cañita Brava para cantar. Tarrañolas. Tarrañelas. Castañelas. Tarrañolas é o da pizza, Casa Tarrañolas. Tarradellas. Por favor, céntrense dunha vez. Sí. Vale? Sí. Xa me están cansando. Isto é un atentado contra o patrimonio cultural. Bueno, a modo, No, a modo porque e a correo. pode gustar máis ou gustar menos, como a Paco Lodeiro. Pero isto non matamos a naide tampouco, que sepa eu, entende? Non mataron a naide, non mataron a nadie, pero é que non é así de fácil. As cousas non son así de fácil, porque agora hai que tirar co hostal dos reis católicos e volvelo a facer de cero. Hai que tirar o hostal enteiro por culpa da... Enteiro. A mí dame igual porque eu non entraría nada que cobra o café a 3 ou 4 euros, pero... Agora non entendo que haxe que tirar o hostal enteiro por culpa de 4 tuberías que se meteron. Antiguamente as cousas non se facían porque sí, como facedes vos agora. Ese edificio ten un equilibrio espiritual e con esa aberración que vostedes fixeron, tocáronlle a alma a todo o hostal dos reis católicos e ora hai que tiralo todo abaixo. Pero os tubos podemos levar, non? Son de cobre. Sí, porque os tubos é como o valor ten. Os tubos, por min, podeos meter polo cu. Vámonos intentar respetar entre todos Perfecto, un pouco que non dá, perfecto. non dá ningún traballo que... Mira que non fixemos nada e a Marimonena que se está montando Non, aquí. si eu non vos vou decir absolutamente nada. Vai ser o presidente o que veña el aquí personalmente a falar con vostedes. E xa el vos contará, Moi bien, vale? moi bien, Que a cousa aínda non acaba aquí, Ainda hai máis. Si, hai máis. Que pasou? Porque resulta que tamén hai que tirar a catedral. Pero non se estarán quentando moito ustedes. No. Pero é que ten que ver o do hostal dos reis católicos con tirar a catedral. Non ves que métense en obras que non teñen nin idea, pois resulta que isto, o hostal e a catedral, están conectados por un túnel que hai abaixo, vale? Entón, si se tira unha, a outra cae. E antes de que lle caia alguén encima, preferimos tirala nós. Non sei se me explico. Ostras. Estamos mantida na Cidade da Cultura. Pode. A Cidade da Cultura, para tirala, hai que esperar que acaben de facer. Pois, cando acaben de facer... Mira. Cidade da Cultura! Tuvemos nós traballando na Cidade da Cultura co camión, íbamos a quitar escombro, pero non sabíamos o que era escombro e o que non era. Temos levado cachos enteiros. Pero bueno,
A Cidade da Cultura non é do que estamos falando ahora non mismo, é, vale? eso non lle importa a nadie. Bien, porque aquí o tema é que temos que evacuar todo Compostela. Hai que evacuar a cidade Todo. inteira, Joder, Manda carallo, Maldita hora que pillamos esta obra, pá. Si, porque estábamos entre pillar o do Astalo ou meterlle o plato de ducha a unha señora e mira onde nos metemos. Fora millor. Vaya Comprenderán que o desterro é o mínimo que lle pode caer por todo isto, verdad? Mínimo. Sí, presidente. Vale, señor presidente, entendido, presidente. Gracias. ¡Un abrazo! Séntense. Séntense. Oremos. Que finalmente non pode vir o presidente falar con vos. Menos mal. No, menos mal Menos non. mal, zafamos de carallo desta Non libramos. zafastedes de nada, porque no sitio do presidente van vir falar con vostedes os dueños do hostal dos Reis Católicos. Os dueños. Sí, señor. Os dueños do Hostal dos Reis Católicos. Os dueños do hostal dos Reis Católicos, os originales. ¡Ay! ¡Ay! ¡Y Baltasar! Doña Isabel, por favor. Cal é Doña Isabel? Doña Isabel y don Fernando. y don Fernando, por favor. Ay, ay. Muy buenas. Muy buenas. Non sei se lle gustaron as gárgolas. Un pouquiño. Non moito, non. Xa sabedes vos por onde vos imos a meter as tuberías.